Son Ignacio Vilariño, actor, autor e director da compañía Fantoches Bas. Son titiriteiro por contacto, non? Aquí en Lalín hai unha compañía que se chama Viravolta, tiña o taller xusto enfrente da escola e eu era sair da escola e ir ao taller. E eles, con moita paciencia, me deixaban ali fuchicar e facer cousas. Entonces, pois, desde aquel momento eu creo que xa non me volvín desenganchar, non? Fantoches crease en Lisboa no 2006 e o que intentamos é facer unha ponte entre as historias que pudesen servir para ese espazo Galiza-Portugal. Novos Lobos trato sobre a igualdade e eu me acollín o que eu creo que pode ser un pouco máis o tema dos homes, neste caso, que é as novas masculinidades, non? Novas formas de ser home. E acollíme a tradición da figura do lobo tan fascinante, tan misteriosa, e naqueles contos que o lobo non fose violento, non fose depredador, non? A rede cultural da Deputación da Coruña é a gran rede para as compañías de pequeno e medio formato de Galicia, na que, de alguma maneira, eu, concretamente, Fantoches Bas, sentimos que é a nosa gran rede, non? Onde nos permite ir en mellores condicións a actuar aos concellos, a pequenas localidades, a pequenas vilas, non? Creo que é unha opinión mayoritaria de que as redes das diputacións debían ser como a da Deputación da Coruña.